Verdadeiro poeta foi. Non escribiu pros poetas, cantou pros homes. Aqueles monstruosamente deshumanos non o admitiron nos seus coros, porque desentoaba a súa clara voz de balburdia mahotenta, que eles obscuramente articulaban. A poesía é demasiado seria para que se administre tecnocraticamente. Mais eles non pensaban así. Crían nun corporativismo autoritario. Cuanto aos homes, non leen as revistas, os libros de poesía. Mas ouviron algúns aquela voz e creron que era a súa propia. Así que lle prestaron atención, porque nada interesa tanto a un como un mesmo. E ficaron admirados do ben que se exprimían. Este foi o destino do poeta verdadeiro. Os seus colegas o seu nome apagaron no escalafón que editaron profisionalmente. El non estaba sindicado. Os homes que o escuitaron e creron escuitarse tamén non coñeceron o seu nome. Naturalmente, o nome del. Excomungado, anónimo, viveu, morreu. Xa somente eu o lembro. Poeta verdadeiro. 5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba ao campiño e por diante a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa, tiña unha peza chea de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía miña nai, e todos os meus irmáns vivían. E enfrente traballaba o señor Pedro, o toneleiro, e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Vía o mar desde a miña fiestra, e chegaban cornetas da mariña. E baixaba os degraus dúas veces o día para ir á escola, e dúas veces rubíaas de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé, e íamos á aldea en coche de cabalos, e a rúa estaba ateigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería. E o pacto era observado, e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe, que a duro podo aínda lembralo. Esqueceríao dentro de pouco, se non escribise estes versos. Un fungueiro na man dereita, unha lanterna na esquerda e un coitelo entre os dentes, avanzo pola furna tenebrosa, obediente á man ruda e invisíbel que empurra no meu lombo. Ás miñas costas ouzo o latexo dun xordo mar informe e ao frente o eco réndeme o mesmo bafexar. Illa silenciosa que avanza rodeada por vagas eternamente, inmobilmente ouveantes. Amoréanse as sombras, á dereita, á esquerda, atrás, adiante, no camiño de recantos súbitos. Non hai plano ningún. Teño que andar e ando, escadriñando, batendo co meu interminante foco, co meu pobre radar, defendéndome de fauces, aneis, poutas, illós, foxias, trupias, sen devezo, sen soño, sen lecer. Un fungueiro na man dereita, unha lanterna na esquerda e un coitelo entre os dentes ata chegar ao fin. Era a felicidade, mas tú non o sabías. A súa humilde apariencia sen axóuxeres, sen armiños, sen música, non permitía que te decatases. E sen embargo, ela é sempre así. Os axóuxeres, os armiños, as músicas, non son máis que disfarces que se mercan, se alugan, pois como os hai de rei e de raíña, de Pierrot, de arlequín, de colombina, hainos de amor, de fada, de felicidade. Moitos ricos a teñen. Mas a felicidade verdadeira ten un aspecto humilde. Ten un xeito modesto porque é humana, e se se enfeita é non con armiños, música e axóuxeres, cun sorriso, un suspiro, unha lágrima. Pois a felicidade é humana e imperfeita, mas é felicidade, non hai outra para ti, que imperfeito e home es. Algúns a teñen e non a perceben. Como non se percebe o corazón en cuanto non latexa máis da conta, patolóxicamente. Tú a tiveste tamén, Non o sabías. Só cando te deixou a coñeceste. O reloxio no pulso vale pouco. Só cando non sabemos que hora é, apresamos a perda desa pequena máquina. Con a felicidade ocorre o mesmo. Entón decimos, eu tiña un reloxio, ou ben, eu fun feliz, agora seino. Son agregada de instituto. Profesora agregada de instituto de bacharelato. Non é que gañase unhas oposicións libres, non. Foran unhas oposicións restrinxidas con que o goberno quería liberarse das nosas sentadas e os nosos encerros, os nosos comunicados e as nosas folgas, despois de contratarnos por un ano, prorrogado por outro e outros 10. A min propúxome Daniel, director do centro, que era catedrático de grego, a quen atraían as miñas bonitas pernas, que eu gostaba de lle mostrar canto podía, adoptando as posturas convenientes sempre dentro dos límites da decencia. E cando veu a época da minisaia, non pudo resistir máis e casou comigo. Deille varios fillos, e pasaron varios anos, e varias modas a respecto da lonxitude da saia. E, con grande satisfasón pra min, a época da minisaia voltou, e eu volvín a lucir as miñas bonitas pernas. Mas agora cando me axusto a minisaia, o meu dourado outono ben vale e unha primavera, non penso en agradar a Daniel, non, que continúa sendo director e catedrático de grego, e marido meu. Mais a Francisco, que é catedrático de latín e non é director, nen marido meu, con certeza sen faltar ao decoro. Alopecia en progresón. Socrática. Produto de exercitazón. Mayéutica. Diálogo sen fin, eterna. Plática. Filantrópica forma. De hermenéutica. Esa calvicie anunciará. Enigmática. Se o humano é do divino. Propedéutica. A nazarena cabeleira. Errática. Fixa no leño en crúa. Terapéutica. Pensar no home e alumiar a idea? Conduz a fronte núa que resella asumir a pezoña da cicuta. Só logos en estudo medra en mollos, verdade en flor que apaga, revoluta nun torrente de luz, de Deus os ollos. E agora son un vello patrón que se senta ao sol no banco dun paseio. A miña vida fica atrás. Foi miña. Quen fun outrora? Fun eu este que agora son, aquele que estes mesmos carreiros transitaba un tempo, perseguindo a borboleta ilusoria do amor. E neste mesmo banco torraba o corazón ao sol do rostro dunha forma feminina, xa non sei cual, ao meu carón sentada. A miña boca que articula agora un monolóxico silencio é aquela que sabía dialogar consoante a gramática perdida. Nen apego me fica ao que onte fun, nen o que onte rexía o meu falar, e o concertaba como o falar seu. Nacín xa vello neste banco ao sol. A aquel que outrora fun morreu en min, e síntoo como un on que non herdei, pois nada teño del. Mocidade non tiven, son un vello de poucos anos que nacín así. Apócrifa é a historia con que algúns me encadeian as alegres tristezas dun pasado de harmonioso furor primaveral. Sentado neste banco, tan só espero que de min mesmo brote o sono, aquela moza que se detén perante min, tal vez onte ao meu lado se sentaba, estórbame hoxe, e a seguir convido a súa vía, pois fúrtame o sol. Non sei se matei. Estiven na trincheira. Non vin o meu nemigo. Disparei. Non sei se matei. Fun ferido, mais non sei se matei. Toupa cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadra o ten visto o meu nemigo. Olladas de fogo crúzanse entre os dous, eu e o meu nemigo. Eu fun ferido. Eu non sei se matei. Fixemos a revolución burguesa! Fixemos a revolución proletaria! Xa non sabemos que revolución facer. Todos estamos aburguesados, todos estamos proletarizados. Xa non sabemos que máis hai que estar. Luitamos pobo contra a oligarquía, luitamos operarios contra o patrón. Fixemos a revolución política, fixemos a revolución social. Despois da loita de estamentos, despois da loita de clases, que loita haberá que facer? Despois da loita na comunidade, procede a loita dentro do individuo. O ollo esquerdo contra o dereito, a mao destra contra a sinistra. Divídenos o externo e o tabique nasal. Somos simétricos en liñas gerais. Mas temos o corazón á esquerda e mas temos o fígado á dereita. Haberá que luitar por un home futuro que teña o corpo máis equilibrado. Con dous corazóns e dous fígados. Ou se han persistir órgaos únicos, hemos luitar por centralos máis. Cabeleira de chuvia, ollos de néboa. María Silencio esfarrapada á espreita. Sempre agardando pola noite as barcas, a túa anguria fala con olladas. María nocturna, no peirán que esperas? Polo día non vives. Naces cada solpor, cas da primeira estrela. María Silencio, sempre dura e muda, cal é a barca que agardas? Das fontes dos teus ollos flúen ríos de sono, pero ti sempre dura e desvelada, batida polo vento no peirán. María Silencio, eu roubaría no ceo a estrela de mel, na auga a estrela de prata pra che mercar a fala. Se queres ulir flores, dareiche a flor da lúa. María do mar, que barca agardas? Queres o sol? Carne de lúa fría? O sol é un porco espiño disfrazado, no mar agora o ourizo de mar dorme. Pescado pola cana do abrente, dareicho eu, raiolante e mollado. María Silenzo, voz dormida, fala! A que afogado esperas, María da sombriza esperanza? María Silencio, agardas a túa voz. As ondas do mar levado roubároncha. De chuvia e vento vestida, María Silencio, calada. Somos os pacifistas que andamos dando guerra. Somos as feministas que vestimos de home. Somos os poetas eróticos impotentes no tálamo nuncial. Somos os sacerdotes que non cremos en Deus. Somos os comunistas moi celosos da nosa propiedade privada. Somos os homes e as mulleres inhumanos como cumpre a nosa humana condición. Se os nosos nomes e as nosas conductas non foran como son contradisón, só seríamos sombras. Mas somos realidades, e por iso somos así, contrarios do que somos. Auga e carbono é o teu corpo, sal, precipitado en pousos na túa vida. Comungo a túa forma corporal que a inextinguíbel sede me convida. Na túa realidade está o ideal. Caíuche a roupa aos pés e estás despida. Ignorante do ben como do mal, perdido paraíso, Eva prohibida. Se á túa química orgánica me aferro, mecánica do lume e do suspiro, son alumno de física integral. No cárcere sen luz do meu desterro, no ar desenxabido que respiro, auga e carbono é o teu corpo. Sal. Oh, a xusta harmonía daquela aperta nosa, rítmica, silenciosa, matemática pura, compasada, perfeita. Beizos eran sorrisos, ollos eran olladas, perto dos uns ou outros sen achegarse a rentes, todo serenidades. Oh, a aperta serena, xeometría, xusteza, cheia, redonda, donda, sen ocos, sen arestas. O ser e o debe ser, o real e o ideal. Hegel na nosa aperta. Dixo el: Propóñoche que nos amemos cun amor tolo un tempo indefinido. O que o amor tolo dé de si. Aceitas? Dixo ela. Con amor tolo, dixo el. Hai outro xeito de amor, dixo ela. Un tempo indefinido, dixo el. Quen sabe cuánto dura o tempo? Quen sabe cuánto dura o amor? Non prexulguemos con a razón, con o reloxio, o que é naturalmente irracional, e non se mede con o rillar de rato da corda desa máquina que nos vixía, mas con os latexos do corazón, que nos impele o soño, do sangue que circula atropeladamente polas veias daquel lugar, se o hai, do noso corpo, onde se acende, onde se apaga o amor. Soñar despertos, sen saber cuándo findará o soño, a iso te invito. Dixo ela. Aceito. Aceito non ser eu durante un tempo que non hei medir. Aceito ser a rola que no souto arrola e non escande as sílabas do seu rouco cantar. Aceito ser o xerme que na terra se transforma e morrendo sobrevive. Aceito ser a estrela que no ceu estala nun sistema de planetas, satélites e rebo sideral. Para eles non hai códigos morais ou lóxicos, mas leis da natureza a que se entregan sen pensar no amañá. Meu tolo amor, aceito ser o teu amor, aceito ser tola o tempo que te ame, e amarte o tempo que a tolicie reine en min. Como pudemos viver? Os ollos múltiplos e insomnes de medusas, fixos en nós á espreita. As bocas das metralletas apontándonos. A censura postal, fatídico agoreiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristaos pasando lista ás portas das igrexas. Nos cafés, os contertulios anotando as nosas reaxóns perante as noticias do radio. Clitemnestra na cama. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falaren na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, e na cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixeramos substituír. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que vivir morrendo entre os seus matadores, lendo a impresa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as cuais militaran. Como pudemos viver? E mais vivemos, e comemos, dormimos, enxendramos crianzas. Se había que comer, se había leito pra dormir ou pra amar. E é que, Así como os homes sosegados, bondadosos e corteses poden converterse en malvados, bestas crueles, e a muller terna e fina en salvaxen ou veante alimaria, así tamén o home inquieto, íntegro e valoroso pode transformarse en sofrida besta de carga ou tiro, e a muller que as teias acendía da vitoria en abatida fémea de miserenta especie soterraña. Así, hienas e vermes, formas de deshumana humanidade, encarnízanse, arrástranse. E non habería lobos se non houbese años. Miñafre e pomba todos podemos ser. Iso é ser home. Humillar o home, ou humillarse perante o home. Todos podemos humillarnos e humillar. Iso é ser home. Mister sería, pra nós prevenir de sermos bestas depredadoras ou servís, conquistar unha faísca de lume prometeico e ser un pouco deuses, home e deus a par, na forza e na renuncia. Mas iso só é posíbel sobranceando o humano. Cando aguia é a hiena e anxo o verme sobre a terra a voar, segundo a deshumana fórmula de Friedrich Nietzsche ou de Cristo Xesús. O peso da soledade non é pra todas as costas. Baixo unha luz cenital, o home é un fito senlleiro. Un que se non proxecta, Atlas que o ceo sostén. Deixa pois aos que han mester esa droga vitamínica, o amor, a ilusión, a esperanza, inda que sexa unha sombra. Unha sombra é algo, unha sombra acompaña. Só os mortos non teñen sombra, porque xa non lles dá o sol, ou porque están no seu centro. Chegou ao búnker Eva Braun. Prohibíralle Adolfo Hitler que se lle reunise. Ao vela alí contra as súas propias ordes, finxiu asañarse a Adolfo. Mais os ollos brillábanlle de dita. Amábaa logo. As esperanzas tolas, como a guerra de Oriente a Occidente, aínda aos máis tolos, seáranselles. Balas e cianuro, a derradeira solución. O xefe preparouse a morrer. Dispuxo a Adolfo que abandonase o búnker Eva. O búnker que ía ser panteón pra el dormir. Eva Braun dixo: "Mas ti sabes ben que non te deixarei." Daquela, Hitler a boca lle bicou perante todos. Veu logo o casamento e o suicidio. Amábao logo. Eu, Joseph, sacerdote católico, que en Buchsbaum estiven, devanceiros xudeus teño, e obrígame Cristo meu Salvador a resistir todo o racismo, e torturado foi o meu corpo, e aldraxeada a miña alma, e fiquei pra sempre eivado, e ando nunha cadeira que de rodas movo, vexo no sacrificio da infeliz, nas faíscas dos ollos do cruel, no verdadeiro amor que revelaron, ben que coitado e desvairado e cego, unha liña de luz no medio das atroces trevas que me irmana cos meus verdugos. Cruzo as mans sobre o meu colo. Non me podo axoellar pola miña eiva. E rezo por ela e por el, porque son un cristián e un sacerdote. Eu, Joseph Dieter Weil. Amigo, o teu camiño xa está andado. Mal que ben cumpriste unha tarefa. Os que a xulgan con relativa severidade dilles que ti a ollas con absoluta indiferenza. De neno crístete señor da túa vida, de vello ves que foste só un criado, dunha forza cega ou dunha vontade consciente. Non sabes o nome do teu amo. As belezas carnais que amaste, xa esqueletes. As ideas puras, borrosos arabescos. A chave que che deron pra a túa tradución resultou afinal que non abriu o texto. Poderíaste consolar coa graza renovada daquela forma risoña que te engaiolou sempre, mais a chuva de pétalas que outrora te agarimou levouna lonxe de ti un longo vento de neve. Non aguardas louvanza que arreo desprezaste, compaixón non a esperas porque nunca a pediste. A voz incomprensíbel que fostrega o teu lombo, resposta co silencio das túas cicatrices. Enviareiche esta canción cando te esqueza. Saberás entón que te amei, cando xa non te ame. Mentres arda no lume teu, tereino oculto. A chama brillará en ti cando xa non me queime. Canción que a confesar amor que xa non arde, aguardarei pra cha ofrecer e te ter esquecido. E se morro sen che enviar, morrín queréndote. Nunca saberás que te amei, se non te esquezo nunca. E non te coñeceron. Habitaste, pequeno deus entre os pequenos homes, e non te coñeceron. Facías os milagres sen anuncialo pola radio, nen bodas de Caná, nen multiplicación de pan e peixes. Non tiveste discípulos, non tiveste tabor, e no Calvario ningún fotógrafo recolleu o teu rostro derradeiro. Estaban todos ocupados coa volta a Franza en bicicleta. Nengún evanxelista rexistrou as palabras que dicías, ningunha secretaria pudo escreverche un libro. Escribías ti mesmo os teus sermóns e deitábaste ao sol. Facías os milagres ao tempo que astronautas o cosmos navegaban e fouces e martelos esnafabran a lúa. Ninguén reparou neles. A túa execución foi unha liquidación sen importancia dun activista anónimo polas forzas da orde. Rutina subalterna. Non se estendeu partida de defunción. Ti estiveste entre nós. Naceste e mais morreste. Eras un deus moderno. Nós tiñamos angueiras e non te coñecimos. Neste mundo tan cheo de noticias, todos os días acontece que ocorren redencións que resultan inúteis porque ninguén se enteira. En que recanto do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? Da choiva rexurdideira da lembranza defende un teito de teas de araña. A tea de araña do esquecemento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento, triple teito impermeábel e rexio. Eu neno matei a miña infancia co coitelo da miña gravidade. No reloxio adiantado da miña vida, a agulla da miña vontade asinalaba a hora da colleita, cando aínda non era a hora da sementeira. Asinalaba a hora do roibo amor, cando era a hora do branco xogar. E ateigado cedo da ciencia da dor, o meu ruixinol púxose a cantar, aínda antes de aprender a voar. Cando era a hora do viver, foi pra min a hora do coidar. Como tornar as agullas do tempo a marcar no reloxio da miña vida a hora da alba? Como tornar a corrente do río polo que en lle arriba? Como tornala? Eu atinxín uns ollos inxenuos e un corazón enxebre de treboadas. Éncheo a esperanza como unha auga clara. Un corazón naipelo de cristal e de prata. Uns ollos rebuldeiros que aínda non cobellaron ningunha imaxe má. En que curruncho do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? No cabo de que camiño cego? A ese recanto do tempo vaise por un escuro túnel que percorre a lembranza como un vento. Mais a entrada desa vía está fechada, fechada por un valo de teas de araña, a tea de araña do esquecimento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento. Triple valo inexorábel e rexio. Aínda eu podería ser feliz. Un ano, un mes, un día. Se os males non viñesen todos xuntos, se non fosen tan solidarios, se me batesen cada vez un só, ou dous, ou tres, ou catro, ou cinco, ou seis. Aínda enduraría e aprendería a vencelos, a esquecelos, a ignoralos. Aínda podería ser feliz. Con este morno sol, este ar tranquilo, Estas nubes ao pairo, estas rosas brancas, este cabelo longo desta nena. Unha felicidade humilde, pobre, breve, mas suficiente. Aínda podería ser feliz arrastrando unha infelicidade moderada. Mas terían que vir un, dous, tres, catro, cinco, seis males xuntos nada máis. A formiga carrega un peso limitado, a mosca limpar pode as súas patas un número de veces reducido se unha pinga de aceite llas ruxou. Un tempo curto podería gozar dunha dita modesta, se non me carregasen tantos fardos no lombo, se non me trabasen tantas pexas os nocellos. Aínda podería, se os males non viñesen todos xuntos, un ano, un mes, un día ser feliz.